Básicamente foi a banca, a banca, se me permite, entre comillas, pola súa loca cabeza, verdad? Quen se dedicou durante moito tempo pues a prestar, en fin, a dar hipotecas, que non vou a lembrar aquelo de si un iba a pedir unha hipoteca, chamabanlle imbécil si se limitaba a pedir o 80% do valor, no, me no, pide o 120%. Bueno, situado en ese punto de partida, o que é evidente que é absolutamente inaceptable que en un momento en que hai crise económica no sentido de que moita xente non pode pagar a súa hipoteca, eso teña como resultado que a xente perde a súa vivenda e aínda por riba lle debe miles de euros ao banco, ¿no? É dicir, que do deprezamento desa vivenda faise responsable naturalmente o cidadán, non a banca, ¿no? A banca gana cando lle vai ben e sigue ganando cando as cousas lle van mal, que é magnífica expresión do libre mercado, do risco, do capital, en fin, deste tipo de cousas. Bueno, chegados a esta situación, é evidente que hai algo elemental, que é a dación en pago, eso xa de entrada, ¿no? Dación en pago. É o mínimo que se pode pedir, que un salve a débeda que ten cun banco entregando a vivenda, en fin, que no seu día foi obxecto de crédito. E agora estamos no agravamento bestial xa dunha realidade que se ven producindo nos últimos anos, ¿no? Por certo, volvo a decir que o Bloque Nacionalista Galego si denunciou no seu momento, con escaso éxito, como se sabe, pois en institucións, etc., ¿no? E aparece, claro, efectivamente unha realidade absolutamente, claro, inaceptable xa. Isto ten como consecuencia asesinatos de xente, a xente se lle empuxa polas ventás como consecuencia desta situación. E chegados aquí, claro, a cuestión non consiste só en ver que límite poñemos, en fin, de ingresos para ver cales son os casos extremos, ni en determinar cal é a boa fé del ciudadano ou non a respecto da hipoteca que pediu. Es que isto ten que ir máis a fondo e, dende logo, algunhas cousas diremos, ¿no? Independentemente de que hai que parar en seco os desafiuzamentos absolutamente salvaxes, hombre, a solución das cousas ten que ir por outro lado. Dende logo, por suposto, a dación en pago, porque o que non podemos aceptar de ninguna maneira son as voces que nos veñen a decir que, claro, é que si tomamos medidas demasiado enérxicas, a banca pode quebrar. Oiga, e entón, para que a banca non quebre, teñen que quebrar os cidadáns, as persoas. E aí convén decir tamén, de unha vez por todas, e si quebra alguna banca, que? Cal é o problema? Bueno, porque xa está ben de que haxa determinadas cousas que son as que non poden quebrar. Ah, no, pode quebrar a sociedade enteira. Pode reducirse a pobreza absoluta, que non. Por tanto, a ver, a mí me parece, por volver a pregunta inicial en este contexto, que, bueno, primeiro hai que decir con toda claridad, de verdad, canto tempo se perdou por PP e PSOE, verdad, en non ter abordado algo da solución deste problema. Porque falamos de anos. E hai anos xa que iniciativas tamén de outros grupos, pero como as do Bloque Nacionalista Galego, se puxeron nos parlamentos e foron votadas que non. E en segundo lugar, calquera de nós pode ver que a solución que polo menos hipotéticamente se está tracexando, en fin, como solución ou como hipótese de acordo, non resolve o problema, nin moito que menos, porque sigue no fondo considerando, al final sigue considerando que a banca ten dereito a ganar sempre, en calquer circunstancia, cando vai ben e cando vai mal, e eso habrá que darlle a volta. Quen hai que defender, a quen habrá que defender dunha vez por todas son os intereses da xente, que nin provocou a crise, nin provocou, nin é responsable tampouco de ter actuado con cabeza loca cunha banca que efectivamente lle deu cando lle iba ben a cousa e cando lle interesaba o que lle pareceu oportuno. Menos aínda que teña que pagar as consecuencias de unha devaluación do precio da vivenda, da cual, dende logo, ningún dos que estades aquí, se estades en hipoteca, tedes a mínima responsabilidade. E por eso, en definitiva, a solución aquí será que, efectivamente, oiga, quen hai que defender e os intereses claramente que hai que defender somos das persoas. E, de momento, hasta donde se vai vendo o principio de acordo, siga vendo defensa dos bancos.